Agora que se van perdendo pouco a pouco as aldeas, quedando sen xente, parece que me recordo con máis nostalgia da aldea onde eu nacín. Un pequeno lugar no que vivíamos 7 veciños, chea de encanto, eso sí, e de sonidos producido polo correr do río que pasaba ao lado do pueblo. En San Torcuato pasei os 5 primeiros anos da miña vida, hasta que meus pais decidiron ir vivir a outro pueblo, mellor comunicado e máis grande, chamado A Tolda. Ali montaron un bar e unha tienda. Ali pasei o resto da miña infancia e boa parte da miña xuventude. Fun ao colexio da parroquia, onde tiñamos un único profesor, e bastante severo, por certo. Certo é que a mí igual non me viña mal, porque era moi traste, tanto na escuela como na casa. Acórdome unha vez que viñan as festas da parroquia e a miña mamá fixera os dulces. En canto ela saliu, eu collín o roscón repartino a todos os rapaces do pueblo. Entonces, cando chegou, dicelle a abuela: "Mira, mamá, vouche enseñar os dulces para que vexes que ben me saliron." Pero a sorpresa dela foi que o roscón estaba aplanado. Entonces dice: "Ai, Dios mío, que pasaría aquí? Que pasou con este roscón?" Entonces dice: "Ou foches tú, Adolfiño?" Entonces dice mamá: "No, mamá, eu solo non fun, que tamén foi a Cándida." Cando salín da escuela, marcheime para Orense a estudiar corte e confección, na escuela Celeste Ferreiro Villar, a miña gran ilusión. Por aquel entonces, poucas persoas tiñan esta oportunidade, e para min supuña aprender un oficio que me gustaba moito. Na escuela aprendemos sobre todo a confeccionar, cortar e diseñar patróns. O primeiro vestido que puxen un escote tan xeitoso que daba que ver. Mira se era xeitoso que o primeiro mozo que tiven solo quería que puxese ese vestido. As máquinas que había eran as típicas de pedal, que parecía que elas por sí solas compuñían música. E no medio deste pedalear, e entre puntada e puntada, eu imaginábame montar o meu propio taller. Dalí a 2 anos montei o meu propio negocio, feito, que me daba unha auténtica independencia. Non era moi grande, pero era o que había en toda a parroquia, co cal traballo non me faltaba. Por suposto, facíame os meus propios traxes, que combinados con aqueles peinados daban un aire. No medio do traballo tamén tiñamos tempo para o ocio, e por aquelas non tiñamos máis maneira de desplazarnos que ir a pé. Xuntábamonos unha boa pandilla e poñíamos rumbo á romería. Para facer o camiño levábamos unhas zapatillas e antes de entrar no campo da festa sacábamolas e escondíamolas no medio de algunha silveira. Unha das romerías máis conocidas pola nosa zona era a do San Miguel e a do San Pedro, no mes de setiembre, na parroquia de Buciños. A elas acudían mozos e mozas de todo ao alrededor. Nelas, os prados deixaban de verse e pasaban a ser cubertos por manteles. Nelas comíamos e bailábamos hasta ben entrada a madrugada. Cando se terminaban as festas do verán, tiñamos a oportunidade de ir a algunha que outra sala de festas. Unha delas era en Carballiño, chamábase Sala de Festas Reque, donde se podía tomar algo tranquilamente. Olvidábame de dicir que daquelas eu xa tiña o coche, o auténtico símbolo da miña independencia. Non era típico que as rapazas de por ali tiveran coche, e un dos meus pretendientes tiña un burro, e os seus compañeiros fixeronlle unha aposta, que non se atrevía a virme a cortexar e atar un burro á cerdeira que había ao lado da casa de meus pais. Ao final el fixo, cumpriu a aposta. A miña xuventude prolongouse bastante. Daquela as mulleres casábanse moi novas, polos 20 ou incluso antes, pero eu esperei hasta os 30, momento no que me casei e emigrei co meu marido para os Estados Unidos. Ali tive o meu único fillo e continuei traballando de costureira para a Embajada de España e a Embajada de Alemania, pero sempre recordando e valorando
a feliz xuventude que vivín en Galicia.